É posible que existan lugares onde as crenzas criticadas por San Martiño de Dumio sigan aínda vivas. Acuntis malis imminentibus aurum intercessionibus liberemur per Christum Dominum nostrum. Porque San Martiño de Dumio ten un escrito que lle chaman de Correctione Rusticorum, que é para corregir os rústicos, é dicir, os habitantes do Rus, non ten ninguna notación peyorativa. Os habitantes do Rus, Correctione Rusticorum, porque no seu tempo os cristianos convivían ou deixábanse levar por moitas supersticións que había precristianas. Entón, iba convivindo a liturgia católica cunha serie de rituales que non compangaban nada ben. Un deles, que ten de estar arraigado aquí ao estuvo en San Andrés de Teixido, era a ofrenda de pan ás fontes. Aquí temos unha fonte oracular que dice el expresamente que non que deixen de levar pan e viño ás fontes porque o que habita nas fontes son os demonios primixenios que caeron cando caeu Satanás ao inferno, distribuíronse polos montes, polas fontes e polos ríos e fanse adorar como se foran verdadeiros deuses. E os habitantes das aldeas pois son moi proclives a levarlles pan, a encenderlles candelas, a levarlles viño. E de feito, o San Andrés de Teixido, que temos a nosa fonte milagrosa do santuario, con 3 caños, non recordo o bautismo, recordo a Santísima Trinidade, pero moita xente ainda ven hoxe botar faragullas de pan. San Martiño condeou que os galegos botásemos pan nas fontes, tamén que fixésemos agoiros para adiviñar o porvir. Ambos ritos consérvanse aquí, na fonte de San Andrés de Teixido. Consiste en pedir un desexo mentras bebemos e despois usar o pan para tiralo e ver se se cumple. Se frota é que sí, senón non temos sorte. O bispo criticou que se utilizaran as ervas para facer feitizos. Isto en Galicia conservámolo de moi diversos xeitos, temos moitos rituais nos que usamos as plantas. Un deles é a erva de namorar, que se mete no peto da persoa amada. Ela ten que non darse conta e así manteremos o seu amor para sempre. Os camiños de peregrinación en Galicia están cheos de milladoiros, tanto do Compostela, dai o nome del lugar de Milladoiro, como este de Teixido no que nos atopamos. O rito consiste en deixar unha pedra no lugar como símbolo da nosa romaxe. O de Dumio interpreta a tradición en base á mitoloxía romana, e dai a súa referencia ao deus Mercurio. Santo André de Teixido conservou moitos dos ritos que o pobo practicaba no Reino de Galiza. Non en van, trátase dun lugar cun fondo contido simbólico, a porta ao máis alá, a que camiñaban as almas dos defuntos e de onde viñan as almas dos cativos.